Bueno, gracias tamén por estar hoxe pintando a comedia con nós, que hoxe é un día tamén, oye, que os que pintamos a mona é o que sabemos facer. Hai que estar Os que fan outras cousas fan, se non sei o que sabemos facer. Quixemos propoñer un reto. Nós vimos algunhas veces ben vestido, pero a maioría das veces non. Por exemplo, esta imaxe, que é iso? Men in Black. Iso que é? Dixeronme as botas que era máquina de guerra, pero non sei por qué. Todos os comentarios eran máquina de guerra. Debe ser por unha película ou algo así. Pero isto é que faz algo ilegal, Sí. non? A xente do FBI. Isto para que era? Foron os Mestre Mateo do ano pasado. Mi madre querida. Sí, sí. A proposta é a seguinte. Bueno, creo que trouxeche algo. Algo sí. Vale. Algo. Como vimos varias pintas destas de Xurxo Carreño vestido como se non estuvera ben, dixémoslle, vente a Land Rover e trae roupa máis loca que teñas. Sin comprar, que tú eres tú por aí. Sí, a ver, cousas tolas así non teño, pero sí que a min gústame moito calzado, non ves, eso que a pouca xente lle gusta, pero a min gústame. Trae un calzado peculiar. Sí. E telo aí? Teño aí, sí. Ben, pois vaino preparando, entrevisto aos invitados, a invitada, e depois vemos o look loco de Xurxo Carreño. Aplausos. Oye. Oye! Que hora é? 9:30, no, 10:15 da noite. Creo que é a primeira vez na historia de Land Rover que vin a invitada antes de chamala, Sí, asomei por aquí e vin asomando, É inquieta, Bueno, os que pudestes ver a película Rondallas, xa sabedes do que imos falar, é unha auténtica barbaridade de película. Pero unha barbaridade, unha barbaridade. Non o digo eu, non o digo eu solo, digo toda a xente que a foi ver. Falei agora ca nosa maquilladora Marisol, que díxome que a fora ver onte a Coruña, a película, e que acabou a película e o cine inteiro que estaba cheo, posto de pé, aplaudindo a película. Isto non pasa normalmente. Pois atención a todo o que vai pasar, a continuación, porque van pasar cousas ben bonitas. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover, unha das actrices protagonistas desta tremenda película e unha rapaza que aparte de actriz é moi querida por todas e por todos vos. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover, María Vázquez! ¡Qué bonito, ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Oye, aquí vamos. Trouxémoste unha rondalla. ¡Qué maravilla! Caras coñecidas, vexo por aí. Ven para acá, Alejandro, ven para aquí para baixo. Ven para aquí para baixo, Alejandro, un aplauso para él. Unha rondalla de Mos. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Alejandro? ¿Cómo estás? Digo, rondalla de Mos, ¿no? De Torroso, de Mos, de Torroso, sí, señor. Torroso. Unha das 4 rondallas de Mos. Buah, Sí. maravilla, que boa pinta ten, Espectacular. Creo que preparastes algo para o final do programa, non? Algúnha sorpresa vamos a ter ¡Qué por aí. ben! Por certo, foi a competición de rondallas en Vigo, non? O sábado. O sábado. E quedamos, podémoslo dicir ou non? Sí. Quedamos cuartos, Toma, bueno. Aí vemos as imaxes. Aí está. Creo que había... Bueno, mira como está de xente, Sí, é verdade, é unha maravilla. Creo que había sobre 1.500 rondalleiros e rondalleiras. 1.500 rondalleiros, eu non estaba tocando porque estaba presentando, pero 1.500 músicos dende 3 a máis de 80 e pico anos e máis de 6.500 persoas de público durante 5 horas, Eu agora que a película
supoño como a min pasará a moita xente, non sei se a ti. Estou descubrindo o tema das rondallas que non é só música. Dá a sensación que é como unha maneira de vivir, unha maneira de sentir algo moi noso, moi local. Total. Oito concellos da zona sur da provincia de Pontevedra. 8 concellos nada máis. E aquí hai familias enteiras. María o sabe ben, porque aparte, bueno, ten por aquí hai xente da rondalla de Torroso, pero hai xente da rondalla Gran Sol, que é a que sale na película tamén. Efectivamente. Están por arriba. Ti conocías o tema das rondallas, María? Non tiña nin idea, porque na miña zona No, claro. Eu pensaba que era algo máis tipo Tuna. Bueno, pero tú eres nacida en Vigo, ou non? Nacín en Vigo, pero eu Sí. son de Chantada, Carballedo. Marchache pa Galicia, pa Lugo. Exacto. Eu non conocía o tema das rondallas. Non. Pero Increíble. moita xente, incluso en Vigo e en outros concellos, que non saben, pois porque son en 8 concellos, na zona de Vigo, na zona das parroquias. E flipache, claro, ca grabación da película. Flipei, pero sobre todo é o que ti dis, porque máis salada música, que é super importante, que a min encheme, que me pongo Sí, claro. os pelos de punta, é a unión, a comunión, a familia, como se convive nunha rondalla, xente de todas as xeracións, de todas as ideoloxías, que se levan ben, que é E posible. moita xente, non? Porque as rondallas son moi grandes, non? Sí. Tanto sodes vos. Nos aquí estamos 90 hoxe, pero... Aquí hai 90. Aquí hai 90, pero nós somos 146. Hai xente que ten que traballar, os cooperativos mañán teñen cole, entón deixamos 60 na casa, que hai que mandarlle un saludo aos 60 que están alá en Torroso e Mos. E as outras 3 rondallas de Mos e as 17 rondallas de toda a zona, porque se volcaron, Santa Eulalia de Mos quedou de terceira, Quedou de terceira, Erville de cuarta e Guizán, que outra rondalla de Mos, Sí. que fixo unha actuación tamén espectacular. Pero eu creo que pedir un aplauso para todas as 17, todas, porque sí. é espectacular o que fan. É unha maravilla, isto é un lujo. Bueno, pues gracias, Gracias a vos. E gracias por estar aquí, porque ao final do programa, entre os 90 que están aquí, van facer unha cousa preciosa. maravilla. E Un se aplauso. queredes, nos truxemos algunha cousiña por si queredes, eu dixo aí. Para cociñar para comer ou que? Truxemos un charrasco, unha pandereta, un Cristo... Ah, nos apoyamos. Charrasca, no. Si Tú na queredes... película tuve que facer algo, non? Sí, Claro, 3 meses tocando, Panderetero oficial. aprendín. Pero non sabías antes nada de pandereta? Así, non? Nada. É que é moi diferente, tocan Xa, diferente, aquí Aprendeu sí. ali no Pazo de Mos, cos Sí, compañeros 3 de Santa Eulalia. Ah, mira que me está... É verdad, eso puñástelo vos? Iso foi unha cousa que fixemos nós Vale, para vale. anunciar. É que me enseñaron hoxe os compañeros isto. Quen é o que está arriba? Porque eu non son. Mira, No, pero quen é? Chámase ChatGPT. ChatGPT que imos o barato. Pero é inteligencia artificial, eso, non? O Non é barato. moi inteligente, É o barato, ChatGPT. Pero non son eu, Dios mío, querido. Pero Nin É Roberto parecido. Milar. parece Ábalos. O fillo de Ábalos. Vémonos despois, vale, gracias a todos. chicos. Ven por aquí, María. Senta por aí. Aquí? Sí. Oye, dicía eu da peli... Bueno, tú terás que notalo. Eu creo, a miña sensación é que está arrasando sobre todo do que lle está gustando a xente e o que está indo a xente ao cine. Me dá a impresión, Está indo Non teño moi as ben. cifras. No, sí, xa superamos 1 millón de euros. Que Sí, vai moi ben, moi Aí ben. estrenouse a principio de ano, día 1. O día 1, xusto. O increíble non é que, porque que funciona aquí, nós xa contábamos máis ou menos que podía tirar Sí, moi en ben, Galicia, pero é que fora de Galicia, mándame mensaxes tamén de Madrid onde a xente se levanta e aplaude no cine, non? Entón, Claro, que porque- levemos fora isto tamén é precioso. É non? unha Que historia funcione. local, pero é unha historia de rondallas, pero é algo máis, non? Sobre todo conta moi ben algo que se puxo de manifiesto tamén hoxe e onte na desgracia de Córdoba, de cando a xente se une por unha causa común e por un ben común, non? Vai deso un pouco a película, non? Totalmente, é como despois de un drama que terrible. pasa na vila, como para sair dese drama, como que se xuntan toda a vila para poder sair adiante, non? E fala un pouco tamén disto, de canto duran os duelos, ata cando imos estar aquí pechados na Sufrindo, casa, non? sufrindo. Quen decide canto dura un duelo, Buah, non? é buenísimo, E como a través da música, non? Que ao final a música é algo moi Sobre terapéutico. todo que é unha historia moi local e como sempre as historias locales son as que máis chegan a todo o mundo. Sí, E é unha porque historia ao final- tamén de vila. Claro, tú naciche en Vigo, dixeche, pero tú eu creo que xa hai tempo que vives En Chantada, sí. Pero tú en Chantada vives realmente na aldea con animais? Non, vivo en Chantada Vila. Vives en Chantada Vila? Sí, a miña familia Pero te de gusta o rural? Carballedo, moitísimo, son unha gran defensora do rural.
penso que ademais esta película que é tan popular tamén non no sentido amplo da palabra, porque ás veces parece que o popular está denostado, é moi necesario que a cultura chega a todo o mundo, non? Para iso facemos a cultura. É que o popular ao final é o máis bonito, porque é o que compartimos todos. Efectivamente, é o que nos identifica a todo o mundo, porque senón tamén ás veces faise cultura para élites que dice que eu vexo esta película non me representa. E penso que esta película representa moitísima xente. A mí me gusta moito tamén a historia de que ti e o teu namorado, que é actor tamén, non? Víctor Duplá, vivades en Chantal, non sei se Víctor é Chantal, non? É cántabro, non é galego. Claro. Bueno, agora xa é galego. De fora, claro. Sí. E fostes para lá, tedes dúas crianzas, que as criades ali nunha vila pequena, como é Chantada, que un pouco, bueno, o que antaño era como que non era moi habitual, o actor tiña que estar, digamos, na capital para poder traballar. Creo que agora non é así. Sí, eu creo que cambiaron moitas cousas, non? Por sorte tamén as distancias non son as mesmas. Pero para min era moi importante tamén demostrarlle a rapazada que quere quedar nas vilas, porque tamén hai rapazada que quere quedar nas vilas, ter referentes, de dicir, é posible, un pode ser actor ou actriz e vivir nunha vila, porque non, non? E que se queres marchar está moi ben, pero se queres quedar, que tamén se vexa como algo que antes parecía como que era un fracaso se quedabas na vila, non? Sí, é verdade, eu iso vivino tamén o de marchou do pueblo, o sea, iso quere dicir que lle vai ben. Por qué? Non? Que isto tamén se conta na peli, porque hai un rapaz noviño que marcha fora e que fora sufre moitísimo e di, se que eu quero estar aquí na miña vila coa miña xente. Vai actores e actrices aí nesta película. Buah, increíble. Tamén é verdade que por suposto nós, pero a dirección, todos somos galegos e galegas. Sí, claro. Sí. O director non, pero foi increíble como se fixo inmersión total e non foi para nada un forasteiro, non? Para non ser un galego máis. É verdade que estaba da man de Ramón Campos, que é un produtor galego que sempre leva Galicia por todas partes polo mundo, é super agradecido, sempre conta con actores e actrices galegas. Mira que riquiños, que somos unha familia, un elenco brutal e... Javi Gutiérrez. Todo xente moi querida, ademais, en Galicia. Tamar, que está nominado Goya. Tamar Novas está nominado e Tamar, podemos saludar a Tamar ou non? Non. O que queríamos era saludar para darlle os parabéns tamén a Tamar, que está nominado a un premio Goya. Moi boa noite, Tamar Novas. Tamar. María. Moi boa noite. Eu tamén. Moi boa noite. A ti tamén, Robert, a ti tamén. Moi boa noite. Onde estás, Tamar? Onde estás? Pois estou de viaxe un pouco de descanso. Agora mesmo estou en Ámsterdam. Ámsterdam, Países Baixos. Cuidado, Tamar. Cuidado con que? Con nada. Oye, ti pensabas ao principio de todo, toda esta viaxe que ibas facer con rondallas? Porque eu cada vez que te vexo nunha entrevista promocionando a película ou falando da película, sinceramente, algo xa te conozco, eu vexo-te emocionado realmente sempre, Eu estou moi emocionado. A verdade é que estive en Cantolín o guión, emocioneime moitísimo. Eu vía, que estabades falando, esta historia fala de nós, fala de comunidade, fala de cousas que son universais, pero toca moito porque é que a miña terra, é a nosa terra, e falamos da cultura e de algo que é moi emocionante. Seguimos emocionados todos porque a peli está chegando a moita xente, como dixo María. Non é común que pase algo así, que hai xente que nunca foi ao cine chame, diga a miña familia, o meu pai, o miña nai, que nunca fora ao cine xa foi dúas veces a ver esta película, así que é algo que temos que celebrar e sobre todo compartir a alegría. En particular, eu digo, estes recoñecementos que ten a peli son de todo o equipo, das rondallas, de toda a xente que participou con nós e tamén de todo Galicia. Eu creo que a nosa cultura e a nosa terra hai que celebrarlo. Bueno, da película e particularmente eu creo que tamén o traballo de todos e todas é magnífico, pero a xente está salindo moi flipada do traballo teu co teu personaxe, que insistiche en facer ese personaxe, non? Sí. Querías facer ese personaxe, non?
Sí, ademais ten un nome que é bastante talismán. A última vez que estive aí visitándovos estaba con Xoel. Este é un Xoel un pouco distinto, non está basado en Xoel. Pero bueno, ten algo, non sei, para min dende que o Link tiña algo que empatizaba enormemente. Estoulle moi agradecido ao personaxe, a Dani, por suposto, o director, a Ramón Campos. E para min, bueno, eu dende aí tempo xa creo nas meigas, porque o primeiro que fixen aí foi na Televisión de Galicia. A primeira serie que fixen foi A vida por diante, con Ramón Campos, que era o produtor. Volvemos a unha historia de mar, casi, non sei, 20 anos despois, ou casi 20 anos. Agradecer sobre todo compartilo coa xente do mar, coas familias que teñen que estar agardando polos seus seres queridos e por toda esa xente que ten que pasar tanto tempo fora. Unha aperta enorme porque é unha historia deles, unha historia sobre eles. Sí, ten certas similitudes daquela serie, verdad? Sí. Aproveitar tamén para empatizar coa xente que o está pasando tan mal, especialmente hoxe, non? É terrible, como... É que esta película fala moito diso, non? De pasar os duelos, entón creo que é moi a caída para este día. E nada. Claro, tú mira, desgracias como a que están... Bueno, iba a dicir como as que pasaron ante en Córdoba, como as que están pasando, non? Que está pasando ainda. Tamén nos fan ver que ao final o ser humano estamos metendo uns con outros continuamente e ao final co fácil que sería, tú viche como pasou nese pueblo de Córdoba, como foron a axudar todos os veciños do pueblo, levando mantas, levando cariño, levando apoio, o sea, se o pensa realmente, xa non falo da barbaridade de Trump e de todo eso, co fácil que sería, non? Simplemente eu axudarche a ti, bueno, empatizar, non? E tú axudarme a min, quero dicir, ir ao do piso de abaixo, chamarlle á porta e dicirlle, hola, son o do piso de arriba, fai falta algo. Total. Non sería tan fácil como eso. A película fala un pouco desto tamén, non? Totalmente, por eso a xente sai tan emocionada. Eu creo que a metáfora da rondalla ademais de ser algo moi divertido, da nosa cultura, tamén é unha metáfora perfecta. Dependemos do outro. A xente, perdona, Tamar, fala que se ríe moito na película. Sí. Bueno, hai que rir, hai que chorar, eu creo que como a vida mesma. Ás veces son momentos de traxedia e tamén o que dicíades, os duelos tamén ás veces duran o que un decide seguir chorando e ás veces hai que pasar outra cousa, pero bueno, a vida é eso, non? Chorar e rir a vez é algo tamén moi difícil de contar nunha historia, nunha película, nunha sala, isto está pasando. A xente tamén que canta na película, está todo o mundo animado anímase a xente a que cante e que faga o que queira na película. Mira, eu quero dicir, perdón, que estou moi contenta por Tamar, porque coñezo a Tamar hai moitos anos. Tamar é un actor que arrisca moitísimo. A xente igual está moi sorprendida coa faceta cómica de Tamar. Eu xa coñecía esta faceta, por sorte, pero é un actor que arrisca moito e moitas veces pois o risco non dá frutos, pero esta vez sí, alégrome moitísimo por ti, Tamar. Creo que o mereces moito. Que bonito. Tamar, non me puden resistir, teño preparado o vídeo. A ver. Que medo. No, é o vídeo do momento que saen as nominacións, que sale a túa nominación, dos Goya. Sabes de que falo, non? Ah, sí. Sí, pono. Vou non poñer, para a xente que non o vexe. Tamar Navas. Novas. Tamar Novas por rondallas. Tamar, desde aquí quiero lanzarte una disculpa. Iba todo bien. Una lectura de nominaciones increíble, pero ha llegado tú con ese nombre, Tamar Novas. Me he puesto nervioso. Soy muy fan de rondallas y de tu curro. Adiós, Tamar. Tomar Navas. Mira, eu aproveito, alégrame que saques isto, porque eu aproveito para dicir que eu son novás, realmente. De carné e de familia, a miña familia, ademais, dai de cerca de Arzúa, de Figueiroa, son novás. E o que pasa é que na primeira película, na Lingua das Bolboretas, confundíronse no nome, non puxeron a tilde, a partir dixo o produtor, soa mellor así, Tamar Novas, a máis soa máis galego, eu deixeino así que aproveito para pedir disculpas a todos os novas que igual lles molestou que quitase a tilde, pero sí, o nome dá moito xogo. Moi ben. Non o sabía,
Esta é a segunda nominación a un Goya, non? Xa ten un Goya. Segunda nominación, sí, señor. Tes un Goya xa, e esta é unha nominación, un Goya. E eu creo que vai ter dous. Ten boa pinta, este. Sí, ten moi boa Un pinta. nunca pensa que pode estar nominado a un Goya cando colla personaxe ou cando colla película, non, Tamar? Eu creo que para nada, non é normalmente eu creo onde hai que poñer o foco e no meu caso pois é que para nada. É completamente inesperado, incluso era inesperado o día das nominacións, porque eu esperaba, bueno, facendo estes cálculos, pois que Fer e Judith, que estiveron aí no programa, ademais, que son maravillosos, eu pensei que ian estar seguro ian estar aí, bueno, ás veces, pois, as cousas dos premios son algo moi extraño, a verdade. Poñer o foco aí eu creo que non é unha boa cousa, pero sí que irei, como na película que fago de abandeirado, dixo un do equipo que, de repente, que casualidade que saia o abandeirado para defender a nosa película, para representarla, e eu vou en nome de todo o equipo, de todos os compañeiros, como eu creo que compartido por completo, e faremos o que poidamos, e grazas por todo o apoio, que será importante, por suposto. Gracias, Tamar. Un voto xa o ten. Eu podo votar, así que un voto xa o ten. Sí. Que maravilla. Hai que facer lobby galego, De feito aproveito, porque os cataláns teñen lobby, os vascos teñen lobby, os galegos non. E os galegos somos a potencia... temos que facer un lobby galego. Somos a potencia do audiovisual, por moito que diga. Tamar, antes de despedirte, deixoume encargado Xoel López que che puñera un vídeo, porque lle estuveche botando a culpa nun programa de radio, nun podcast, estuveche botando a culpa ao pobre Xoel López, que non ten culpa ninguna, de algo que pasou aquí en Land Rover. Mira este vídeo. Hemos visto la televisión de Galicia cantando con tu amigo y también nuestro amigo Xoel López, y tenemos por ahí, por favor, ¿podemos escucharlo? ¿En serio? Xoel López me abandonó. ¿Qué? Sí. Yo había cantado con él porque él me lo pidió. Y cuando empezó el directo, empecé a notar que estaba cantando yo solo por momentos. Que se iba, ¿no? Claro, y luego al final acabó y me dijo, no, es que no me escuchaba bien. Y dice, pues imagínate, si tú no te escuchabas bien, ¿cómo me escucho yo? Entonces yo aprovecho para pedir perdón a todos los afectados. Traidor. No, pero que aparte non é verdad. Non é verdad, eso. Ver, que parte? Non é verdad que Xoel te abandonara. É todo verdade, salvo algunha cousa. Pero se quedou bonito, quedou emocionante. No, pero claro, son cousas que se din, sabes? Para que a un lle diga, no, está moi ben, estivo moi ben, pois un ten que decir eso. Pero mira, é un día moi especial tamén, e por eso me facía ilusión hoxe falar contigo, porque hoxe nese escenario, entre os músicos, tes debutando, espero que por moito tempo, a unha das persoas máis importantes da miña vida, que casi como un irmão, é o meu irmão de vida, Pablo Seijas, que está hoxe debutando aí. Sí, señor, Pablo! Enorme. Qué bueno. Tes bollo, Robert. Qué maravilla. Mira que pequeno é o mundo, Bueno, ti que tes moi bollo. No, eu agradezco moito que estuverades aquí, tía Xoel, fixestes algo moi bonito e moi especial. E alégrame moito polos teus éxitos, porque hai unha cousa que me encanta de ti. Me dá a sensación de que tú, a ver, enténdeme ben o que che vou dicir, non fas o que amas, amas o que fas. Amas o que fas. Qué bonito. Muchas gracias. Eu creo que se nota no traballo. Parabéns, Tamar. Parabéns, que ilusión verte. Vémonos pronto aquí en Land Rover cantando con Iván Ferreiro, se queres. Cun Goya. Cun Goya aquí. Un mico, gracias, Tamar. Chao. Buah, esta peli mola moito, Mola moitísimo. Por vos, mola moito, fixemos unha piña, unha familia moi bonita. Xa éramos familia maioría, pero agora xa todos coa xente das rondallas, que foi increíble traballar con eles. Aparte, este é o cine, de verdad, o cine que é capaz de cambiar cousas, de poñer de moda, digamos, entre comillas, as rondallas, de conseguir este mensaxe que estades mandando todos. Non é só unha película.
O cine non é unha película solo, son vai moitas diso, cousas, non? En estes momentos o que falábamos antes, de ver que é posible entenderse entre a xente, non? Que dá igual, que na rondalla hai xente de todas as ideoloxías, foi o que dixo Alejandro, non? sí, E iso é moi bonito, así que moitas grazas porque para min foi unha aprendizaxe estar tantas horas con vos. Bueno, antes de asistir ao espectáculo da rondalla, eu creo que é espectacular, eu non vi nin ensayo, viñeron aquí para ensayar con todo, creo que va a facer algo moi bonito. Quero que asistas comigo tamén, un momento antes, a Xurxo Carreño, que lle dixemos que trouxera o seu look é verdade, os máis zapatos. loco, porque deso se trata a vida, de que canto máis maiores señamos, máis temos que facer o tonto. Pois sí, deso se trata a vida. Xurxo Carreño! Ven por aí. Pero isto que é? Pensaba que eran os zapatos, pero non. Pero isto era algo que xa tiñas tú. Supercocho. Pero que é? Pero existe o supercocho? Sí, aquí estou. No, isto non existe. Quítame a cremalleira. Pero estás acolchado ou non? No, está inflado. É solo aire? Sí, non? Ostras! Xa estou, ai sí. Pero isto onde sacaste isto? Non vexo nada. Espera, a ver, axúdame aquí, que non podo quitar. Pero onde compraste isto? Sorpresa. Ostras, pensei que agora iba a quitar e ibas a aparecer desnudo ou algo así. Non sei como poñer esta. Pero de onde sale isto? Comprei, non? Pero onde? De onde carallo, non? Espera que che poño aquí a diadema. Aquí está. Mira, pois estas son as pintas. E faltame unha cousa. Isto, para ir á feira do viño a chantada... Este chaval non está ben, hai que mirar dele, Pero iso que é? Pero son botas de verdad. Estas son unhas botas. Pero unhas botas que existen na naturaleza para... Cómodo non parece, Esas mola moito, esas, Esas mola moito, Pero esas botas véndense? Véndense. Que va? Pero non se vende. Poño moito porque son algo incómodas. Pero véndense de disfraz ou véndense... Non, son así. E pa que? Pero de vestir. É unha marca... Estás falando en serio? É unha marca americana que fai cousas así un pouco raras. Están inspiradas nun videoxogo que había fai moitos anos que se chamaba Astro Boy. Entón estas botas chamaronlle Astro Boots. Pero tu viche algunha vez a alguén na rúa que fora con esas botas? Levou unas... Aparte de ir mariscar ou algo? Levou unas J Balvin. Ai, xa levou J Balvin, nada. E as gafas, a ver, as gafas son moi chulas, Guapas, Son buenas, Estou viño sofocado. Seguro que son carísimas, É un regalo. Non sei o prezo, pero... Parezco tonto perdido, verdad? E cal é a historia do supercocho? Non sei, non ten historia. Pero por que o comprache? Eu porque sempre me está dando sorpresas, pois hoxe deixo unha sorpresa a ti. Comprache nunha para dar unha sorpresa a mí? Que grande. Un aplauso para Xurxo Carreño. Está a rondalla preparada. Mire, ven por aquí, Xurxo, ven por aquí. Ven por aquí, María. Vou. Vos vades tocar con eles ou non? Non. Señor director, moi buenas, que tal? Un aplauso, ven por aquí, como te chamas? Ven por aquí, María. Isto impresiona moito, Que van a interpretar? Non me digas. Vale, sí, é verdad. Non me digas. É unha suerte para nós, poder disfrutar en directo. Van a ser as 11 menos cuarto da noite desta rondalla de Torroso, non? Digo ben, Torroso de Mos. Esto non está preparado, Métete aí no medio. Vou intentar. A ver si non me Pero tú sabes que canción van facer? Pero tens que vas seguir. Pero eu sigo ao director. Vale. Bueno, un privilexio poder vivir isto en directo. Rondalla de Torroso de Mos, todo voso. Sí.